Este é o Concello de Coristanco. E isto é unha pataca. Seguro que iches dicir que as nosas patacas son as mellores do mundo. Pois é certo, está demostrado cientificamente. Pero aquí temos moitas cousas máis. Tamén nos chaman o Berxel de Bergantiños. Bergantiños é a comarca a que pertence o Concello de Coristanco. É un berxel ben sendo unha especie de xardín. Por iso, o Berxel de Bergantiños. Porque aquí a natureza amósase en todo o seu esplendor. Pero o máis importante de Coristanco son, por suposto, as persoas que viven aquí. E unha das nosas características é que todas e todos falamos galego. Sí, tamén nos, a xente nova. Incluso os nenos máis pequeniños. E falamos en galego todo o tempo. Non só na clase de galego ou cando imos visitar os avós. Na escola. Na casa. Cos amigos. Cando estamos felices. Cando nos enfadamos. Para irmos facer a compra. A comunicarnos polas redes sociais e para dicir que alguén que nos gusta. Polo demais, somos xente bastante normal. Se nos pican, sangramos. Se estamos felices, cantamos. E se nos suspenden injustamente, indignámonos. Xa sabemos que hai outros lugares en que o galego segue igual de vivo que aquí. Pero nos estamos moi orgullosas de que Coristanco sexa un deses lugares. E non estamos dispostas a que deixe de ser así. Por iso participamos deste proxecto dos 21 días co galego. Para demostrar que é posible levar unha vida normal falando un galego. Ben, iso de levar unha vida normal últimamente... Xa nos entendedes. A nosa chega o proxecto vai estar centrada na importancia da muller na sociedade, especialmente nos ámbitos políticos, científicos, culturais e creativos. E imos centralo no que levamos do século XXI. Por sorte, a presenza da muller na política, na ciencia, na arte, na música, no cine e no teatro, na literatura, é cada vez maior. Aquí tedes unha proba. Este maravilloso vídeo estamos a facelo 4 mulleres. Nestes días queremos reflexionar acerca do papel da muller na sociedade en xeral e na cultura en particular. Tamén saber cales foron as achegas que supuxo a participación da muller en actividades nas que antes non tiña apenas protagonismo. E visibilizar o moito e o ben que facemos as cousas cando podemos demostrálo. Centraremos o noso labor especialmente no ámbito da literatura. E dentro da literatura galega. E dentro da literatura galega, da literatura infantil e juvenil. E dentro da literatura... Non, stop! Sóate aí! Porque aínda que como idioma non estamos entre os primeiros do mundo. Somos ao redor de 3 millóns de falantes fronte a outras linguas que teñen dúcias, incluso centos e mesmo miles de millóns. A nosa literatura para nenos e mozos é unha auténtica potencia mundial. Gañamos premios e recoñecementos no resto de España e tamén no resto do mundo. As obras escritas inicialmente en galego tradúcense a multitude de linguas. Parece que isto de escribir non se nos dá nada mal. E ademais, este momento de esplendor que está a vivir a nosa literatura está moi relacionado con o noso tema principal. Porque a maioría deses libros que triunfan aquí en Galicia e alén das nosas fronteiras están escritos por mulleres. Mulleres como estas. Seguimos atrás no tempo, a cousa xa empezou ben. Somos unha das poucas literaturas que poden presumir de ter unha muller como máxima representante. Rosalía de Castro ten incluso o seu aeroporto. Quen lle iría dicir a ela que viviu cando os avións nin sequera existían? Pero tamén na actualidade as nosas escritoras arrasan por onde queira que pasan. E iso ten que ser, é un orgullo para todos e todas nós. Así que moitas das actividades que imos desenvolver no CPI Alcalde Xosé Pichel de Coristanco xiran arredor dese tesouro de letras, non de moedas, que compartimos como galegos e galegas. E estamos encantadas de compartilas con vosco. Un saúdo en galego e en feminino a todos os centros que participades connosco nos 21 días co galego. E máis!